A visita dos troles. A noite de fin de ano as familias xúntanse para comer, beber e cantar alegremente. Iso fan tamén en Aldea Perdida todas as familias. Todas menos unha. Na casa dos Temorón hai comida, unha mesa chea, pero non voces alegres. Porque cada ano, cando o sol vai durmir por última vez detrás das montañas, un grupo de troles salvaxes entra violentamente na casa para vocear, emborracharse e devorar unha enorme fonte de espiñas de troita, unha de cornos de reno, unha de patas de albatros e tres bocois, que delicia, de flan de moco de foca. Se os Temorón non deixasen servida esa cea, os troles queimarían a casa e levarían a pequena Pesolina. Ata que un día, xusto antes do sol por, chama á porta unha viaxeira asagaz. Leva enriba unha pel de oso, un arco e unha faltriqueira cunha frecha soa. Os seus dentes brillan como a lúa chea. Con ela vai un can, o can Cachopán. Matemorón abre a porta e choromica: "Hoxe veñen os troles. Lisca, vaite, desaparece, xa eu me encargo deles", prometeu Lasagaz, "se alguén me axuda". Matemorón mira ao chan sen dicir palabra. O fillo maior tamén dá un paso atrás. Entón Asagaz pecha a pel de oso, recolle o arco e colga a faltriqueira para marchar. Axúdote eu", salta entón a pequena Pesolina. Asagaz sorrí e dos seus dentes de lúa nace un vento máxico que baleira fontes e bocois e manda a Matemorón e o seu fillo a unha illa tranquila e solitaria. A casa énchese de luces fermosas e cánticos de estrelas, mentres Asagaz e Pesolina cortan e pegan entre risa na mesa. Pouco despois chegan os troles. Hai troles con rabos longos e troles rabelos, trolesas de orellas pequenas. E trolesas orelludas. Troles cuns cabeiros terribles e troles desdentados, pero todos comen coma lobos, berran como hienas e manchan coma porcos. Hoxe viñeron tres. Botan a porta abaixo e corren ao comedor xunto á fiestra de contas ve unha figura espiñenta coma un brazo morto de roseira e fea coma un fungo podre, pero o que desgusta ás persoas atrae aos troles. É un trol de quinto pino. É un trol de quinto pino, señores. Explica a sagaz, que agora leva un mandil de camareira. Veu á festa para que no baile ninguén quede sin parella. Ui, ui, ui. Palmean os troles entusiasmados. Pero ao sentar na mesa só atopan tres fontes baleiras sen troita nin reno nin albatro e tres bocois sen rastro de flan. E as espiñas? Pregunta enfadada unha trolesa con rabo de burra. Ai, señora, é que... Excúsase a sagaz. A colleita foi moi mala. Os campos non deron troita este ano. Os troles, que moi listos non son, tragan a trola e rosman. Ah, e os cornos? Pregunta furioso un trol con orellas de burro. Ai, señor, é que a pesca foi horrible. Os barcos non colleron renos este ano. Ah! E as patas? Pregunta rabiosa unha trolesa con dentes de babeco. Ai, señora, é que a caza foi un desastre este ano. Nin un albatro había nos tobos. Ah, e onde está o flan? Preguntan os tres á vez. O flan de moco de foca, di a sagaz. Comeuno todo Ladradur, o monstro de Guaratroles. Nese momento, Pesolina abre a porta da despensa e o enorme cachopán. Cuberto coa pel de oso, sae ladrando e ensinando os dentes. Bótase enriba do monigote da fiestra e esnaquízao a dentadas. Fuxide, que aínda estades a tempo. É ladradur o monstro devoratroles, di sagaz, botando as mans á cabeza. Os troles saen pitando, co rabo entre as pernas, as orellas gachadas e longos mocos de medo que os fan escorregar e maldicir a Sagaz e Pesolina. Bótanse a rir coma unhas tolas. Sacan doces da despensa e un oso carnoso para cacho pan. Cantan e bailan durante horas e antes de amencer botan a andar polos carreiros da lúa. Din que en Aldea Perdida colgaron un cartel: "Coidado, can ladradur!" E os troles xa non se achegan, se non o quitaron, alí estará o cartel. E quen non o crea, que.